Ante a escalada de casos activos de COVID que alcanzan xa os 155, o BNG de Ribeira considera urxente que o Goberno municipal dé información sobre a situación actual e a evolución dos contaxios no municipio. Demandan a convocatoria urxente da Comisión de Seguimento do COVID para a adopción de medidas que contribúan a frear o ritmo de contaxios. Rexistramos iniciativa para que o Concello de Ribeira convoque de maneira urxente e inmediata a Comisión de Seguimento Municipal da COVID-19. No que propoñemos que se estuden medidas a tomar no noso municipio que permitan, como ben dixen antes, salvar vidas e manter empregos. Pero tamén lle pedimos que informe puntualmente, de maneira pública e clara, ante os veciños e veciñas de Ribeira, que incidencia está tendo o coronavirus no noso municipio para facer que a sociedade coñeza de primeira man os datos. Ademais desta solicitude que redundaría nunha maior transparencia e información á cidadanía, dende o BNG piden ao Goberno que inste a Xunta de Galicia a aumentar o número de rastrexadores e de PCRs. Pedímoslle que faga un cribado masivo no noso municipio se fora preciso e que tamén aumente o número de PCRs que está realizando, porque nos últimos días vimos como as PCR deixaron de realizarse no noso país, non de maneira total, pero sí o número de PCRs que se facían nas últimas semanas estivo disminuindo. Pedimos tamén que aumente o número de rastrexadores, porque son fundamentais para evitar que en ningún caso perda a súa trazabilidade e, polo tanto, que poida seguir infectando a outras persoas. Por outra banda, como xa levan demandando dende hai tempo, consideran necesario un reforzo do persoal sanitario, tanto en atención primaria como no Hospital do Barbanza, especialmente durante a campaña de vacinación.